Os terapeutas ocupacionais dentro do sistema de sanidade pública son os profesionais que acompañan as persoas ao longo dos seus procesos de recuperación física, cognitiva e emocional, promovendo sempre a súa autonomía e calidade de vida. A labor que facemos os terapeutas ocupacionais, o obxectivo final é que a persoa teña a máxima autonomía posible e unha boa calidade de vida. Entón, temos que traballar en toda a esfera da persoa, é dicir, a nivel físico, a nivel emocional, a nivel cognitivo. Entón, todo isto traballamos a través do que se chama a ocupación, que serían un pouco as actividades significativas para cada persoa. Pois no ámbito hospitalario, os terapeutas ocupacionais traballamos tanto en atención temperá con nenos que teñen problemas de desarrollo de 0 a 6 anos, como no ámbito da rehabilitación física e tamén na saúde mental, que traballamos tanto nos servizos onde hai uns brotes psicóticos que serían servizos de agudos, como unidades xa de máis crónicos, como o de Piñor de media distancia e aquí no hospital de día. Iso quere dicir que todos os terapeutas temos que implicarnos en que as persoas se mobilicen e teñan unha ocupación digna e con iso podan participar na comunidade e ter unha maior calidade de vida. A súa labor non se entende sen o traballo conxunto con outros profesionais da sanidade. Traballan en coordinación constante con fisioterapeutas, enfermeiros, psiquiatras, auxiliares e psicólogos. Aquí, por exemplo, facemos dende actividades un pouco máis físicas, como pode ser xogar ao baloncesto, ir ao pabellón, facer pilates, máis de tipo deportivo, como máis de tipo artísticas. Pode ser facer un pouco de expresión a través de pintar un cadro, como pode ser a través da escritura, no que poden desarrollar a súa creatividade e os seus sentimentos. En outras esferas tamén temos o noso horto, no que cada un ten o seu rol e cada un desarrolla as súas funcións dentro da horta. A terapia ocupacional contribúe á reintegración social e á mellora do benestar global das persoas.